Menos dinosetos e mais bombeiros. Vigo sem bombeiros, não é segura. Vigo sem bombeiros, não é segura. O conflito laboral que temos dentro do Servicio de Extinción de Incendios de Vigo se debe a que durante anos ha habido unha merma de persoal que se ha conseguido sanar facendo horas de reforzo voluntarias, pero llevamos anos con esa deriva, chegando a un punto no que xa estamos dos tercios da plantilla que deberíamos estar. Estamos falando que Vigo é unha cidade que debería ter 150 bombeiros, en estes momentos estamos de servizo 100, en os próximos 5 anos se van 48 bombeiros. Entón, a realidade é que o cambiamos, ou se fai unha oferta pública de emprego que dé un servicio de garantía á cidade, o único que estamos facendo é ponendo en exposición aos traballadores, unha exposición que é estresante, e ademais non dando o servicio que debemos dar á cidade. Entón, chegamos a un punto de inflexión que dixemos que non, que é necesario dunha forma inminente que entren bombeiros na cidade e que desa maneira podamos estruturar o parque de bombeiros como merece a cidade de Vigo. A día de hoxe, coa plantilla que temos tan mermada, non podemos traballar con esos protocolos de intervención que nos garanten a nos un nivel de seguridade e que non nos permiten traballar como deberíamos traballar. O minuto 1 non é o mesmo que o minuto 10, que o minuto 30 nun incendio. Non podemos chegar allí sabendo que somos menos dos necesarios, que vamos a traballar inseguramente e que non vamos a poder ter axuda de outros compañeros. A xente está con unha fatiga crónica porque acaba de sair fai 24 horas e volve a entrar outras 24 horas. Está facendo a mellor 4 gardas nunha semana de 24 horas. Eso significa que un día sí, un día non, durante 24 horas. Aquí estamos vendo como compañeros que lles doe o corpo, literalmente lles doe o corpo, teñen que estar en primeira saída, de forma reiterativa. Ata que se revirta, nos vamos a seguir movilizando. Nos entendemos que é unha situación que os cidadãos deben saber e entender, e o que vamos a facer coas accións é chegar directamente aos cidadãos. Bombeiro solución! Bombeiro solución! Bombeiro solución! Bombeiro solución! Bombeiro...